Pois o Dicionario de Frecuencias é un estudo sobre a frecuencia de uso das palabras galegas. En os vocabularios de frecuencias comezaron relacionados co ensino de lingua para estranxeiros. Estaríamos falando de traballos como estes que se escoitan hoxe en día de aprenda inglés en 1000 palabras, as habituais e as que che permitan manter conversas básicas para entenderse con outro falante dese idioma. Parece bastante evidente que os cativos teñen que comezar sabendo o que é unha casa e que máis adiante incorporarán termos como edificio, vivenda, rañaceos. É fundamental a hora do deseño establecer unha certa gradación, saber que léxico se debe incorporar en educación infantil, en educación primaria, en educación secundaria, etc. Todos estamos afeitos a manexar teléfonos móviles e a construir mensaxes que vanse xerando nunha pantalla. Ti comezas por escribir unha letra C e unha vez que teñen o C, o teléfono moitas veces di casa. O mellor non é ti a palabra que queres, pero el por frecuencia deduce que casa ten moitas posibilidades de ser. As palabras máis frecuentes do galego son os artigos determinados e as preposicións de e a, verbo ser, o verbo estar, cousa, vez, día. En adxetivos aparece grande, bo. En adverbios non, para un resultado afirmativo, é máis propio, máis galego contestar co verbo, é dicir, vas facer ou fixeches o traballo? Fixen. Mentres que déchelo o recado? Non. Ben falado. Un escarabello de cor vermella e lunares negros. Roniña, ves como sabes? Como ven, agora podemos deseñar o método de aprenda galego con 1000 palabras. Antes facíase a ollo de especialista naturalmente, pero agora temos certeza informática de cales son as palabras que máis usamos. E con refráns pasa igual. Pois sí, os ordenadores permítenos decir cales son os refráns que veñen á mente de máis galegos. Onde hai patrón non manda mariñeiro, non hai atallos en traballo, nunca chove como a trona. Na terra dos lobos hai que ouvear como a todos. E xa moitísimo máis frecuentes, en abril augas 1000, en maio inda bella queima o tallo, e despois, home pequeno, fol de veneno. E o máis citado de todos é xente nova, e leña verde, todo é fume. Abur.